Estamos aquí para reivindicar o uso público deste espacio chamado das Percebeiras, onde nos queren dar un pelotazo urbanístico. Vemos tamén a quiebra da construción, como deixou inmensos edificios sin rematar. Temos exemplos grandes e inmensos de edificios aquí no barrio que levan 20 anos paralizados sin construir en forma de esquelete, non? Creo que vai sendo hora de pensar que a Coruña, máis que medrar, está perdendo habitantes e que pensemos no bienestar das familias que viven nos barrios e que conforman o que é a forma de vida natural da Coruña. Até 46 colectivos da cidade da Coruña veñen de presentar alegacións ao procedemento da avaliación ambiental estratégica simplificada que pretende sacar adiante este plan para Labañou, que sería un plan de volver á cultura do pelotazo urbanístico, que sería construir un muro na fachada litoral da Coruña, e nos creemos que hai que camiñar cara a outro modelo. Por eso, dende o BNG imos trasladar ao Parlamento a voz de todos esos colectivos da Coruña para solicitar á Xunta de Galiza que actúe como garante da protección urbanística. Este plan especial de Labañou incumple sistemáticamente a propia normativa vixente, en que exixe un estudio do impacto paisaxístico que no actual documento estratégico ambiental non existe. Por eso solicitamos que a Xunta frene este procedemento, que actúe como garante dos intereses xerais e da protección urbanística. Dende o BNG trasladaremos, como digo, a voz dos colectivos da cidade que demandan outro litoral e, sobre todo, que se pense no interés do conxunto da cidade e non no interés dos promotores inmobiliarios.